Unha boa representación do sector pesqueiro galego acudiu á Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira para asistir a unha xornada do proxecto Remuda Xeracional, o futuro do mar. Desde hai uns anos, sábese que este é un dos problemas que afogan ao sector. Desde o marisqueo ata a frota de grande altura. Ninguén se salva. Custa atopar xente nova que aposte polo mar. O proxecto está coordinado polo GALP da Ría da Arousa e conta coa participación de todos os GALP de Galicia. Fai fincapé na importancia da formación profesional dual como vía de acceso. Nos facemos un modelo de adaptación total á necesidade do sector. É dicir, a dual intensiva vai máis orientada a necesidades reais de empresa, é dicir, ten unha inserción prácticamente do 100%. Por qué? Tamén porque as duais que se fan correspóndense ou responden a necesidades reais dun sector, dunha empresa, pode ser dunha empresa única que ten un gran número de traballadores, digamos, fai grupos completos para eles solos, pero tamén do conxunto de empresas máis pequenas. No debate participaron tamén representantes dos centros de formación galegos. O IGAFA, as escolas náutico-pesqueiras ou a Universidade Laboral son os piares do sistema xunto ás empresas e á administración. A Xunta investiu 12,5 millóns de euros no programa de ensinanzas pesqueiras deste curso. Entre todos os centros hai 756 matriculados. Serán traballadores cualificados que cando saian ao mercado laboral poden ser fichados por outros sectores que tamén teñen problemas de remuda xeracional. Claro que se corre ese risco de que os alumnos se matriculan, pero logo non van a traballar aos barcos, sino que traballan en empresas de terra, por decir así. Aínda que tamén hai que decir que estas persoas que se ocupan postos de mando nos barcos, a verdade é que a diferencia salarial que poden acadar de traballar no sector marítimo pesqueiro a traballar nunha empresa de terra é moi grande. É dicir, cobrarían moitísimo máis se traballan no sector marítimo pesqueiro. E, polo tanto, hai unha serie de alicientes que teñen que porse máis encima da mesa, que teñen que porse máis en valor para que tamén as persoas vexan que estamos a falar dun sector moi tecnificado actualmente, con unha forma de traballar tamén diferente. Esa é outra das claves do proxecto dos GALP para captar traballadores cualificados. Traballar no mar é unha forma de vida. Falar do mar en positivo, difundir exemplos próximos. E hai moitas formas de formar parte del. É levantarse coas mareas. Estar na pedra, co mar cambiando cada día. E vivir cada xornada de maneira diferente. É un traballo que che fai sentir libre. Se en Galicia hai un exemplo exitoso, ese é o modelo de Porto de Celeiro, que tamén se expuxo nas xornadas de Ribeira. Na Mariña viron que a falla de mandos e traballadores era un problema social e económico. Por cada patrón retirado que non se sustituía, perdíanse 30 postos de traballo. En 2018 comprobaron que a FP Dual era a mellor vía para incorporar como oficiais a xente nova nos barcos. Levamos desde entón traballando en distintos tipos de proxectos de FP Dual, primeiro coa Universidade Laboral de Culleredo e despois xa co María Sarmiento, co Centro de Formación Profesional de Viveiro, no que nos baseamos en unha estrategia con dous pilares. Primeiro, local, formación local, e en segundo lugar, alumnos que teñan unha vinculación previa co mar, co sector. E estou falando de profesional, estou falando de familiar, estou falando de social ou económica, non? Pero que sí que teñan unha vinculación co sector. Ese perfil de alumnos que a nós nos está dando éxito, e unha vez que os formamos dentro desa formación profesional dual, pois despois quedan como patróns nos nosos barcos. Aquí é onde controlo eu cando vamos largando os aparellos que van largándose cada cacea. En Celeiro din que a orientación e a selección dos alumnos é fundamental, pero tamén que exista unha relación de confianza coa empresa. Coa FP Dual xa conseguiron unha primeira promoción de 12 alumnos. Este ano traballan coa segunda.
E, ademais, teñen outra vía para conseguir mandos: os programas de capacitación. Por exemplo, estamos utilizando moito o perfil da promoción interna. Xente que levaba moitos anos como profesionais no mar, con capacidade, pero que por circunstancias persoais nunca chegaron a estudiar e, bueno, pois resulta que un contramaestre ou un patrón costero polivalente se lles pode formar, se lles pode chegar a un acordo con eles para que durante 2 anos estén vinculados ao centro na FP Dual e cheguen a ser os primeiros patróns que realmente necesita a flota. Entón, ese nicho tamén nos está funcionando moi ben, a promoción interna. A remuda xeracional no mar non é un problema específico de Galicia. No País Vasco teñen a mesma preocupación. Por iso, o único GAB que hai ali participa como socio neste proxecto. A necesidade de tripulantes é generalizada. As medidas poden ser semellantes, pero cada zona e cada frota debe dar coa tecla adecuada para acadar a súa solución. No tenemos la fórmula mágica, entonces es ir un poco, nutrirnos de lo que se está haciendo en otros sitios, ver lo que pueda ir funcionando y sobre todo pues intentar individualizarlo lo máximo posible, intentar particularizarlo a la situación de cada una de las empresas, intentar, ¿no?, a través de que esas empresas trasladen cuáles son las necesidades, pues que tanto la formación a través de las escuelas náutico-pesqueras como la visibilización a través del grupo y como la coordinación general, entiendo, a través del Departamento de Pesca del Gobierno Vasco, pues se puede hacer de una manera lo más eficaz posible. Temos o mesmo problema, que é a falta de profesionais, pero é un problema cunha solución diferente para a flota de gran sol, para tuneros ou para a flota artesanal. Cada un ten que buscar o seu camiño e ver cales son as solucións que mellor se adaptan ao problema que teñen localmente. Entón, esa é a estrategia. Formación local e xente que teña unha vinculación previa co sector. O proxecto Remuda Xeracional, o futuro do mar, rematará en outubro deste ano. Os 8 GAB de Galicia están realizando actividades nos institutos e nas escolas náutico-pesqueiras. En total, hai máis de 1000 escolares participando. Os máis interesados poderán facer embarques na frota da súa zona e pasar unha fin de semana de inserción marítimo-pesqueira na Illa de Ons.